Galicia hai máis de 100.000 persoas que necesitan axuda no seu día a día, o equivalente á poboación de cidades como Lugo, Ourense ou Santiago. Pero, quen se encarga deste colectivo? Ata hai non tanto tempo, cando un maior precisaba a atención que daba na casa dos fillos. Era un costume prácticamente indiscutible. A responsabilidade caía na casa e dentro dela, na muller. A situación cambiou e agora hai profesionais que coidan a persoas con dependencia e solucións como as residencias de maiores. A muller incorporouse ao mundo laboral, pero a súa nova posición non trouxe un repartimento real das tarefas. Moitas seguen levando o peso do fogar. Cando un pai, unha nai ou un avó precisa atención, vense obrigadas a reducir xornadas, pedir excedencias ou directamente abandonar o seu posto. As cifras son demoledoras. Segundo os últimos datos do Instituto Galego de Estatística, na nosa comunidade hai máis de 137.000 persoas que dedican tempo a cuidar de dependentes. A grande maioría son mulleres, con máis de 90.000 cuidadoras. Precisamente, as mulleres tamén dedican máis tempo de media que os homes a este tipo de labor. E boa parte das persoas que precisan coidados recíbenos por parte dun familiar. O mapa é claro. Moitas mulleres galegas ceden parte da súa vida para coidar dos seus parentes na casa. E para moitas persoas con dependencia, ingresar nunha residencia aínda se vive como unha especie de abandono. Sexa por sentimento de culpa, esa desconfianza ou a falta de alternativas, os coidados continúan recaendo maioritariamente no ámbito familiar. Mudou realmente a sociedade ou só maquillou unha responsabilidade que segue sendo a mesma? Bueno, pois este problema os expertos digamos que lle puxeron nome, falan xa dunha xeración sándwich. De que estamos a falar, Bernardo? Pois é esa xeración, Rocío, que está en medio de todo e que está a todo. Levantar os nenos, preparar os almorzos, deixalos na escola, ir traballar a toda presa e, polo medio, atender unha chamada do médico da tua nai ou lembrar a medicación da avoa. Esa é a chamada xeración sándwich. Un termo que se refire a persoas xeralmente entre os 40 e 60 anos que se atopan apertadas entre dúas xeracións dependentes. Dunha banda os fillos, que aínda precisan atención, e doutra os pais ou os avós, que cada vez viven máis anos e necesitan máis coidados. Aquí en España este sándwich ten un perfil moi claro. Na maioría dos casos é unha muller duns 49 anos de media e que compaxina traballo remunerado, tarefas domésticas e coidados familiares, unha suma que pasa factura. Cansazo crónico, estrés e moitas veces sensación de non chegar nunca a todo. Moitas destas persoas renuncian ao seu tempo libre, renuncian ás amizades ou mesmo renuncian a oportunidades laborais e cando quen coida non está ben, o coidado tamén se resinte. O fenómeno non é novo, pero cada vez é máis visible porque vivimos máis tempo, temos menos fillos e témolos máis tarde. Pero o que está claro é que coidar non debería ser unha carga invisible, senón, pois sí, unha responsabilidade compartida. Hoxe imos coñecer a Esther, unha muller todoterreo, unha muller de Pontevedra que encaixa perfectamente na descripción de xeración sándwich, e non o sándwich da merenda, precisamente. Ángela. Si, compañeiro, ser coidador é extremadamente duro, pero moito máis cando fas de teus pais e de teus fillos, que é o teu caso, Esther. De quen coidas actualmente? Pois da miña filla adolescente, que ten 15 anos, máis da miña nai e de meu pai, que teñen discapacidade. Miña nai un 100%, que ten Alzheimer e depende de min, pois, totalmente. O único tempo que teño libre cando está no centro, levanto a mañán sobre as 8:30 da mañán, aseoa, doulle o desayuno, visto, prepároa e vai po centro. Mentras ela está no centro, eu pois fago a compra, lavo a roupa, fago a comida, as cousas da casa, e unha vez que ela chega do centro, aí sí que xa estou atada, porque se non hai alguén que me acoide, eu non podo salir. Claro, dis que mentras ela está no centro do tempo libre que tes, pero non para traballar, nin para ir a tomar un café, tempo libre para poder sair da casa a facer recados da casa. E despois chegar e facer as cousas da casa. É unha casa grande, unha casa que viven dúas familias, eu arriba con meu marido e miña filla, e abaixo os meus pais. Teño que limpar dúas casas, facer de comer, a roupa, iso leva moito tempo. E iso pola semana durante a mañán. Despois o que o fin de semana xa teño a ela 24 horas. O sea, non se quero salir a tomar un café coas amigas, ou a cear, ou a facer calquer cousa, depende da miña irmán ou de a miña sobriña que veñan a quedarme con ela, senón eu non teño vida, e aparte a isto hai que sumarlle os problemas que temos coa casa e demais. Claro, porque
hai moita xente que poderá pensar, bueno, a rapaza ten 15 anos, xa non fai falta coidala, fai falta. Sí, cando máis traballo dan máis traballo agora que cando tiña 5 anos, e que andar detrás de ela, que se ordenada, que estudie, a verdade, o seu traballo, bueno, xente que ten xente así desa idade xa sabe. Claro, e cando empezou esta situación? Cando empezou a enfermar túa nai e ti te convertiches en doble coidadora? Pois isto foi máis ou menos fai 9 anos. Ao principio ela aínda, cando nos diagnosticaron, disgusteime moito, pero ela aínda se manexaba por ela. Pasa que aos 2 anos xa non controlaba tanto, escapábase, tuvemos que chamar a policía para que nos axudara a encontrala. Tiña outro riesgo que non teño agora. Agora tamén máis, pero non teño ese perigo de que escape. Deixo a sentada e pobriña aí queda. Claro, porque ahora mismo nin recoñece, nin fala, nin Non. Se fala a veces a súa historia, e uns días a mellor che fala e outros días mírate, sorrite, pero non che di nada. E que é o máis duro para ti actualmente? A nivel psicológico. A nivel psicológico non poder ter vida, non poder traballar, non poder sair cando quero, é moi duro. A nivel psicológico é durísimo. Pois aquí temos a testemunha de Esther, que desde fai 15 anos é nai e coida da súa filla, pero desde fai 9, pois tamén ten que coidar de seus pais, sobre todo de súa nai con Alzheimer. Non pode sair da casa e tampouco pode traballar.